Agora vamos apresentar o próximo momento musical em galego, porque fiquei eu a saber, a minha Lariña fala galego. Eu teño aulas de galego dende xaneiro, que teño clases de galego, pero non falo moi ben. Entón, en galego, apresenta lá as nosas próximas convidadas. Señores e señoras, temos dúas regueifeiras de Galiza, Lupe Blanco e Nuria Pena. Oh, Olha que. Boa tarde a toda a xente. Comezo eu de primeira e hoxe aquí en Portugal nós botamos la regueifa. Como gusta desgarrada, digo e non conto trolas, na regueifa tamén xoga co que é unha gaiola. Quero eu berralo forte e digo de corazón que somos povos irmáns, que viva esta tradición. E que viva a tradición para sempre nesta lingua. Non me dá pena dicirche, Lupe, que voz hai máis linda. Temos que berralo forte e xo digo de antemán, queda claro, miña nena, que somos povos irmáns. Somos povos moi irmáns, povos que teñen talento, entre o galego e vós, amigos que ben o entendo. Tamén o vou a dicir que agora xa se nota, creo que estas regueifeiras agora xa son miñotas. Daquela eu vou cantar e ai la, digo aquí a regueifeira, e como eu son galega, ai la, boto a jota e a muñeira. Ai a la la, ai a la la, ai a la la, ai a la la. Vou vos botar a regueifa, ai la, canto con esta beleza. Pois eu sempre fun galega, ai la, agora son portuguesa. Ai a la la, ai a la la, ai a la la, ai a la la. Cantamos o improvisiño, ai la, esto sí que é o repente. Vimos a darlle unha salva de palmas, ai aquí a toda a xente. Ai a la la, ai a la la, ai a la la, ai a la la. Veño eu agora a dicir, ai la, canto xa co corazón. Que vivamos por moitos anos, ai la, a nosa boa tradición. Ai a la la, ai a la la, ai a la la, ai a la la. Dámoslle os parabéns, ai la, que non pasa a diario. Ai a todo ese xurado, ai la, ese mestre que é o canario. Ai a la la, ai a la la, ai a la la, ai a la la. Ese mestre que é canario, ai la, canto aquí non calada. Lupe, a verdade de aquí, ai la, síntome algo xulgada. Ai a la la, ai a la la, ai a la la, ai a la la. Muito bem! Feiras. Moi ben o teu galego, eh? Sí. Vouche dar os parabéns, moi ben ese Muito galego. obrigada. Moi bonito, Muito ademais, eh? Ah, Sí, muito sí. obrigada. Estás a ver, tens que ir para as aulas de galego comigo. Estás aprobada, sí, aprobada. Pois, Dizer que temos a honra de podem pegar nos vossos micros, que assim falamos mais à vontade. Eu vou tirar Ora, isto aqui. Muito obrigada. Já agora eu estou cá a trabalhar. Hoje eu vou voar isto Muito para aqui. Com obrigada, licença, João Paulo com licença. Rodrigues. Ora, Dizer essa. que temos a honra de ter Lupe Blanco, que já venceu os prémios galegos da Regueifa, e a Núria, que é uma nova geração aqui a manter viva esta tradição da Regueifa, que é, no fundo, os cantares ao desafio em galego. Não sei se querem fazer esta conversa em português. Fazemos em português. Somos a mesma língua. Sí. Exatamente. Somos a mesma É língua. verdade. Verdade? Entendemos Vamos- perfectamente. É verdade, percebemos perfeitamente. Percebemos totalmente. Dizer que a regueifa era muito Verdade. tradicional entre os homens. Sí. Como é que é ser mulher a representar esta tradição hoje em dia? Bueno, eu creo que para nós agora mesmo estar hoxe aquí facendo historia, dúas mulleres regueifeiras, cando antes nós alí na Galiza que unha muller regueifara estaba moi mal visto, era só cousa de homes. Claro. Entón, para nós hoxe poder achegar a nosa tradición da voz de dúas mulleres ata aquí ao noso país irmão a Portugal, para nós é un feito histórico e algo maravilloso. Então, muito Muito obrigado. bem. Muito obrigado por partilharem connosco. Eu há pouco disse, porque de facto o galego e o português acaba por ser eu se calhar vou perguntar aqui também ao nosso especialista em línguas, acaba por ser a mesma língua, não é? Aliás, o português Derivaram da mesma. Foi no século XIII que Na minha ramificou. opinião, claramente sim. Depois é evidente que cada língua assume-se e evolui. Agora, não há a menor dúvida que continuamos a ser línguas gêmeas, pluricêntricas, tal como a variante de Angola, a variante. Mas, na minha opinião, o português e o galego são a mesma língua, tal como, deixem-me só também, eu assumo muitas vezes como galego. Portanto, eu sou do Porto, nunca fui lusitano, costumo dizer que lusitanos são os cavalos. Eu sou galego, portanto, nós somos de facto todos o mesmo povo que, por, enfim, o que quis o destino, que fizéssemos parte de regiões administrativas diferentes. Exatamente. Muito obrigada, Muito João obrigado. Carlos, por esta nota. Até porque Muito dentro do galego há um movimento que quer aproximar muito mais do nosso português. Mas, Núria, tu és uma nova geração das regueifeiras. Como é que tu chegaste a esta tradição? Eu chego grazas ao instituto, que alí móstranme o que é a regueifa e intento regueifar, non? Porque, a ver, hoxe estou así un pouco cohibida, pero non adoito ter moita vergonza. Entón, aí empezo, vexo que é algo maravilloso e paso moi ben. Ademais, hai unha liberdade para dicir o que queiras, asombrosa, a nosa retranca, non? Ese pique, pois, a min encántame e tamén é algo que axuda moito a conservar a nosa lingua, porque é unha ferramenta, non? O galego alá na Galiza estase perdendo entre as persoas máis xoves, non? Entón é unha ferramenta increíble, super, vamos, fantástica para a nova rapazada, para as crianzas, non? Saber que o galego pois mola, é actual, e podemos facer cousas increíbles con el, non? Muito, muito obrigada. É uma honra poder ter-vos no nosso programa e poder ver que ainda há gente que quer manter vivas as tradições na Galiza e também representá-las aqui muito bem em Portugal. Muito obrigada. Mais um aplauso para a Lu Hão e de a Núria. voltar, certamente. Agora é o momento. Não, agora vou só, se não te Diz. importares,.